que vedes cantando entramos ollos da cara cegou, mais por agora vaise gobernando outro ollo que ainda lle quedou. Isto que vos digo contaron a min volvendo da feira de Porto Marín, con outras cousiñas que vos contarei, si son ou non certas eu non vos lo sei. Como son bello e falta má vista cando unha moza me ven a falar, pra me dar conta se grosa ou é fraca, teño por forza que as maus a pelar. E teño observado que as hai que se rin e outras moi poquiñas que foxen de min, e a mor parte delas chaman polas nais ou chaman baixiño e acheganse máis. Ana Marica quedouse soiña porque ese home para Cuba marchou e tarde el gusto colleu a rapaza que gravemente a coitada enfermou e solo quería que fora coidar un primo que tiña no mesmo lugar. El despois decía cando xa sanou: ai, grazas ás fretiñas que Manuel me dou.